Hola, ¿qué tal? Pues hoy estoy aquí con Coque, porque él y yo somos de Coruña y llevamos unos años viviendo en Madrid y vamos a hablar un poco de eso. Por cierto, así por la cara, he hablado con los de Rey Centolo para hacer algún concurso porque son una marca gallega y en la descripción tenéis toda la información del sorteo, así que, pues suerte. Sí, echadle un vistazo que está muy guay, ¿eh? Sí. Para la gente que no entienda gallego, voy a poner subtítulos en castellano aquí abajo, así que por favor ponedlos que me los voy a currar, ¿sabes? Cuesta un huevo. montón hacer Sí. eso. Modo galego on. Estando fora de Galicia, é como que non tes a rutina de falar, porque eu falaba co meu avó, por exemplo, co meu pai, co meu irmán, a prensa, na radio, escoitar o galego, Eso sí que aquí Aquí non. non pasa. Non se che olvida falar en galego, pero sí, olvídanse che palabras ou non... Perdes o hábito. Sí, aínda que eu escoito moita música... En sí. galego? Sí. Ana Quiro? Sí. Hostia. E ti, Ámbito Quinito, coñécelos? No. Ámbito Quinito que fixeron unha canción de rap de Galicia calidade? Hola, non. Buah. Pero que para algo do Gadis? No, eu escoitaba moito no instituto. Ah, é rap? Sí, unha cousa así. Empeza coa parte de Luar na Lubre. Oh. Esquivando charcos, micrófonos mojados. ¿No te suena? De nada, o sea... El videomontaje tamén é maravilloso. Total, sí, sí. Gente inteligente. Esa era Einstein, que era de Fontes. Sempre digo que son galego, pero realmente toda a miña familia é de Santander. Eu, aos 5 anos, fui para Galicia. Solo falaba galego, pois, no instituto, Claro. ou a veces con amigos meus que sí que falan galego. Non é que o esquezas, porque ao fin e ao cabo, pois, podo falalo perfectamente, porque de toda a vida, pero sí que esqueces moitas cousas, castelanismos e moitas cousas destas, sí que se me Veces, escapan. claro, Sí. Cando escoitas a alguén falar galego, como que ben. Cando eu vivía na Coruña non tiña un acento supermarcado galego. Os acentos péganseme. O sea, o sea, ás veces estou 2 semanas cun andaluz, pois teño como, a ver, non a falo en plan, ole pixa, tal, que é como un pouco raro, porque eu falo con acento galego, digo esque, ou mazo, ou cosas así que... O mazo pegouseme... Mazo. Mazo. Así que intento non perdelo. O sea, sinto que non o vou perder nunca porque sei que, o sea, estou en contacto con a miña familia, con xente dali. Ás veces vexo o Luar, algunha vez o vi por streaming. Poñer música en plan o pausa e todo Pausa. En Madrid, sabe meu acento cando me enfado? Ah, a mí tamén. Moitísimo, o sea, dimo todo o mundo. Eu cando bebo tamén, Cando me xunto con un galego que tamén... bueno, tamén aí tamén saime conexión moitísimo máis. e de repente cambio chip. Coas palabras, Como se di receso en castelán? revenido. Pois non. Eu sempre non me dixen gusta. receso e sempre direi receso. Tío. É que cando aquí en Madrid, porque aquí chove ás veces. Buah, tía, non salgo porque llueve. Mira, tío, Nah. son galega, sabes? Ti non sabes o que chover de verdade. Eu estive nos jardines de Méndez Núñez, que é un jardín Os enorme, vos xardíns, no que se vai facer botellón. Ibas aí tal, chovendo, a mares. con capucha, daba igual. Ías. Sí, É que senón non saes da casa. Home, se está chovendo 3 semanas seguidas... Sorprendeume que aquí moita xente dime, buah, en Galicia, como non me apetece ir porque Por que chove? chove ou tal, que pereza, non, que ten que chove todos os días e tal, era como, home, realmente, é verdade que sí que chovía máis, a ver, hai moitos días que non chove. Claro, igual de todo o ano. Entonces, non me molesta. A min, ao revés, a min gustame nada. Gústame moito facerme intensa así, Sí, na xanela, apoyada, aí como... Claro, unha cousa que podes facer en Galicia todos os días. Claro, aquí non. Aquí ás veces, tamén aquí en Madrid, co caro que está todo, podelo facer no teu patio interior, sabes? Así como apoyada. En verán non chove tanto. No. Ou tamén, fun ver aquí en África con París de Noia en París de Lorbé. Noia. Non me gusta tanto como Dominicano, gustame máis París de Noia. Son orquesta rollo Panorama, pero máis humildes que Panorama, que son un pouco flipados. Panorama están subidos a parra. Un bo panorama sempre gusta. Hombre, claro. Porque hai xente que va por toda Galicia recorrendo. E hai clubs de fans e todo E hai iso. clubs de fans. Sí. Dixéronme que había unha aplicación para seguir as orquestas. Orquestas de Galicia, sí. E tamén teñen web, pero non funciona tan ben. E hai un montón de canales de YouTube, sí. De orquestas? Sí. E que o que mola tamén das orquestas é que fan versións cumbia claro, ou bachata de Adele, por exemplo. Sí, totalmente, é verdade. É unha cousa digna de ver. Sí. E a ver, tamén está o tema da comida, bueno, a familia, por suposto, eso enténdese de sobra. Familia, moi ben, pero imos ao importante. A comida. A comida. O marisco, a ti non che gusta? A mí me gusta o marisco. Eu deixo todo para ti. A mí me encantame, tío. Prefiro, pues, hombre, percebes, encántame. Ajá.
percebes, grelos tamén, centolos, as filloas, que son como crepes. As filloas é o mellor que me pasou na vida. E as orellas. As orellas gústanme, pero prefiro non é a favorita. Filloas, eu tamén prefiro as filloas por encima. Ademais, a miña boa fai, en plan, filloas para 5.000, sabes? Fai así finitas, unha torre así. E encima non se queman? No. Non sei como tamén. Porque fan aí con tocino tal, e facía así, digo, pero coa man, e o levanta cos dedos, non se queima. Eu flipo, de verdade. Cal dirías que é a túa comida favorita, así de... Eu son moito de raxo, Gústame máis o raxo que a zorza. A mí tamén. Por exemplo, que zorza, repíteme. Raxo con pimentos de Padrón. Buah, pero o raxo con patacas fritidas así e tal, gústame todo o raxo. Gústame todo. E despois a tortilla non é de Galicia, a tortilla de Betanzos, claro, as patatas bonilla, empanada, raxo e percebes. E caldo galego, é que todo. Sempre tive un sentimento galego pois moi arraigado, non sei, coñezo moito a cultura galega, penso que sí que somos non diferentes por encima do resto, senón que cada comunidade, cada cosa ten unhas cousas que as diferencian dos demais. Quero ser señora galega, total. De maior quero vivir en Galicia. Eu tamén, cunha casa con vacas, galiñas. Porque será unha mansión, pero con horta, é todo feito en plan o teito de Uralita, en plan mal, sabes? Ainda que sexa unha mansión ben feita, non, claro, con feísmo galego, as cousas arranxadas con somier, rica, pero aí rural. Exactamente, rica, pero rural. Pois bueno, estos son algúns dos nosos sentimentos galegos que queríamos compartir con vos. Se sodes de outro sitio que non sexa Galicia, contadenos que é o típico do lugar onde vivides. A comida típica, sobre todo. Tamén, as festas que hai, as orquestras, para facer unha ruta. Exactamente. E podedes suscribirvos a Canle de Coque ou a miña, e darlle a gusto ao meu vídeo, rechouchealo por todas as redes sociais. Talo, chao. Adeus.